Bueno, boa tarde. Poñemos remate a unhas jornadas intensas de 2 días aquí en este recinto dun dolmen milenario, como todos os dolmens, e este además moi significativo na historia, na cultura e na arqueoloxía de Galicia, no dolmen de Dombate, na parroquia de San Xoán de Borneiro, no concello de Cabana. Foron 2 días moi intensos, con xente moi experta, falando da luz da ciencia, precisamente, desde moi diversos eidos e moi relacionados coa Costa da Morte. Estamos gravando esta última emisión hoxe sábado, un día que temos unha lúa casi chea espectacular, a lúa de Semana Santa, como sempre, a lúa previa a Ramos. Estamos no día no que é a hora do planeta, en moitos sitios dentro dun instante van a apagar todas as luces para poder ver mellor o ceo. Estamos facendo un colofón do que se reflexionou entre onte e hoxe nas unhas jornadas que se poden ver grazas á Diputación de Coruña e tamén o Concello de Cabana que organizaron isto, que se poden ver para analizar de diferentes eidos que potencial temos e como aproveitalo. Mais alá das ponencias que houve estas últimas horas e 2 días, agora mesmo toca reflexionar de unha maneira un pouco máis distendida con algúns dos expertos e autoridades que estiveron aquí tamén, que presento de contado e despois faremos ese pequeno debate. Temos connosco a Fernando Rei da Luz. Hola Fernando, que tal? De solpor.eu e moitas máis cousas que seguín na súa presentación, un gran astrofotógrafo e con unha página web, por exemplo, con solpor.eu que recomendo especialmente, e non porque estea adiante, que tamén, que quedas ben, pero sobre todo porque a vin varias veces e a verdade que é unha auténtica maravilla. Temos connosco a Lois Penas, a Xosé Lois Penas, antes además comentaba con el, non vou dicir que eres Lois, pois digo, claro, eso para despistar sempre, que é diputado de Patrimonio, estamos en Dombate, un patrimonio moi importante, pero tamén de contratación, que é tanto o máis importante, o que ten os cartos, diputado da Diputación da Coruña. Moitas gracias por estar aquí. Temos tamén o alcalde de Cabana, a José Muiño Domínguez, natural da Pedra de Nantón. Que tal? Perfectamente. Moi ben. A última vez que habíamos estado aquí nunha mesa redonda fora para falar do desenvolvemento da autovía, coa conselleira. E hoxe estamos a falar do desenvolvemento da autovía láctea que temos aquí, na nosa Costa da Morte. E temos a Jorge Mira, creo que non hai que presentalo. O seu día que además cambia ahora. A estas alturas non teño ainda claro se o Jorge está a favor ou en contra do cambio de hora. Unha duda que teño aí desde hai anos. Pois vamos a analizar precisamente. Temos un potencial, nestas jornadas, como decía antes, víose. Temos unha riqueza espectacular. Temos unha comarca moi singular. Temos uns sitios para ver astronómicamente, estrelas, lúa e demais, e temos o sol, sobre todo os soles que cada ano se nos van. Unha riqueza enorme. Pero aproveitámola, turísticamente, sacámoslle partido. Pódeselle sacar partido se non lle estamos sacando. Jorge, mira, ti que opinas? Que sí, que non? E se sí, como? Estamos trabajando en ello. Como acaba de dicir o moderador Santiago Garrido, todo ser humano ten unha autovía láctea en riba da súa cabeza, con maior ou menor matiz, según este máis ao norte ou máis ao sur, pero todo o mundo ten un ceo en riba. Pero o disfrute que un pode ter dese ceo cambia en moito en función de onde un viva. Se un vive nun bloque de edificios da zona sur de Vallecas, pois ten unhas posibilidades mínimas de poder gozar desa cousa que nos dá tanto equilibrio psicolóxico, como dicía Fernando antes, que é a observación do firmamento e do sol. Non ten acceso ás estrelas, o sol para esa persoa vai ser un brillo que aparece de vez en cando e perde algo que estivo presidindo as emocións do ser humano durante case toda a súa existencia, excepto agora. Non falamos unha persona que vive en Tokio ou nunha gran cidade. Hoxe en día a maioría das persoas deste planeta viven en cidades totalmente alienadas do que é a paisaxe natural e totalmente alienadas do que foi aquilo que maravillou o ser humano, que foi as cosas do firmamento. Eses antepasados nosos foron os que edificaron o dolmen de Dombate que temos aquí a uns metros, inspirados precisamente por esa sintonía que tiñan co sol, e co firmamento. Toda a súa espiritualidade baseábase niso. E vimos como, por exemplo, existe unha base científica que explica como eses antigos ordenaban a súa vida con respecto ás exposicións do sol. Entón, como, aínda que a autovía láctea é igual para todos,
non é o mesmo estar neste paraíso no que nos estamos, porque estamos vivindo nun paraíso, que estar, pois, como decía, na zona sur de Vallecas con todos os meus respetos para a xente de Vallecas. Entonces, temos que ser conscientes do tesouro que temos e temos que, ao mellor, presumir máis dese paraíso que temos. Temos o paraíso de noite, porque, como decía tamén Fernando no vídeo anterior, a metade da nosa zona de visión dá para o Atlántico. No Atlántico non hai farolas. Vale? Entón, isto converte a Costa da Morte nun dos millores sitios para astrofotógrafos e para a contemplación do ceo. Curiosamente, Galicia, tendo un ceo como ten encapotado, ten unha xeración egresia de astrofotógrafos, como Fernando é un exemplo. Hai un par de anos, junto con un colega da Universidade de Santiago, Salvador Abad, pusemos en marcha unha obra na Procura do Maite, na que participaron varios dos mellores astrofotógrafos e astrofotógrafas galegos, que foi Premio Nacional de Edición Universitaria. Esta obra vai estar a dispor do público nesta ligazón na que está este mismo vídeo. E eses astrofotógrafos dinche que vivimos nunha zona con relativamente baixa contaminación lumínica. Ainda que hai pois concellos que ao mellor abusan un pouco da farola, sobran farolas, e a xente se debería que decatarse de que cantas menos farolas poñan, máis atractivo vai ser o seu concello. Esta é unha dinámica que cada vez está máis evidenciada en moitos éxitos de turismo sostible que hai polo mundo adiante. A Costa da Morte ten ese terreo, ten esa sorte, non debería estragar esa circunstancia. Isto implica tanto, pois, quitar farolas como que poñer farolas que se son menos queimadoras da noite, non? Pero, por outra banda, tamén temos o decorado, o plató de cine que é esta terra. Ese plató de noite non se ve, de noite temos unha vantaxe, que é ter a metade do ceo negro sin contaminación, e o resto, pois, tampouco non é contaminado. É unha das zonas de menor contaminación lumínica de España, vale? E, de feito, habría que pensar incluso na posibilidade de que alguna zona de aquí pois, acceda a ese selo de calidade que se chama Starlight, que de momento teñen as Illas Cíes a Veiga, en Ourense, non? Pero que aparte disso temos a paisaxe que vemos de día. E de día, pois claro, a espectacularidade que dá estar no punto, nun dos extremos do mundo occidental, confírenos un plus bastante importante, máximo, tendo en conta que moitas persoas ao longo de moitísimos séculos viñeron aquí movidos pola fascinación de buscar onde acababa o mundo. E xeográficamente, ainda que existan moitos puntos en Europa que se san punta, xeográficamente este acabouse consagrando como o punto neurálxico por excelencia dese movimento, que despois foi reciclado como Camiño de Santiago, porque en realidade foi antes un camiño ao Pazo da Morte. E iso simbolízase co sol, que o sol presidiu a vida de toda a humanidade. O sol é o que nos dá a vida. Se non houvese sol non existiríamos, non habería nada que se pudese mover aquí. E precisamente seguir esa bola brillante e ver como morre, e ser consciente de que cando estás vendo esa bola meterse no mar e a última vez que se ve nesa peza continental é algo impresionante. De feito, é algo que cada vez os turistas buscan máis. Hai 20 anos, 30 anos, aquí hai Santiago Garrido, que coñece ben a evolución dese fenómeno. Cando un iba polas costas da Costa da Morte, non había apenas ninguén vendo os puños ao sol. E hoxe en día hai colas de coches nos sitios eses neurálxicos que teñen esa significación, esa impronta, e non se pode pasar literalmente. Nas faldas do Cabo Fisterra, nos días do solsticio, está petado de sempre, como se fora un anfiteatro. Para mellor hai que controlar un pouco pois, ese efecto masivo. Pero temos moita costa e moito terreo para repartir. Non ten por que ser Fisterra, pode ser Toñán, pode ser o Monte Castelo, que está aquí un pouco máis atrás do Dorme, pode ser o Pico de Meda, pode ser o Pindo, pode ser o monte este de San Bartolomé en Miñanza. Hai moitísimos miradores, pode ser en Malpica, Santo Adrián, que además ten unhas alineacións preciosas con Punta na Liga, coas Illas Isargas. Eso está todo por desenvolver. É un produto que moitas zonas de Europa con moito menos teñen feito moito máis. Mesmo, por exemplo, en Illas Baleares, que teñen moito menos, teñen moito máis feito. É un turismo que vai captar a un visitante moi concienciado co medio ambiente, é dicir, é un visitante respectuoso,
co terreno que pisa, non vai a producir un dano como o turismo de Alpargaza. Normalmente, en moitos casos, son turismos de alto nivel adquisitivo. Estamos vendo no Parador de Muxía, que é un aloxamento de elite, para clase alta, que está xa petado de xente. Entón, esa xente ten un poder adquisitivo alto. Entón, é xente que non destrue, en promedio non destrue, e achega moita riqueza. Entón, creo que este tipo de mensaxe debe lanzarse, debería organizarse, e non só a nivel local, porque a nivel local eu creo que xa a base de dar moita matraca durante os últimos anos, eu creo que a nivel local xa pouca xente dubida, e que internamente isto é así. Pero agora, ao mellor, o que se teria que empezar a artellar sería unha estrategia máis a nivel país, por exemplo. Ao mellor, teria que haber unha promoción ou unha búsqueda, unha iniciativa que intentase exportar certas condicións diferenciais que ten a Costa da Morte a nivel de Europa. Hai uns poucos anos, Fisterra foi distinguida co selo de Patrimonio Europeo, un selo dificilísimo de conseguir. Santiago Garrido estaba no acto no que se concedeu ese selo, e solamente lle deron a 4 sitios, que era o Monasterio de Yuste, a Biblioteca... A Residencia de Estudiantes, o Arquivo da Corona de Aragón, e Fisterra, 4 puntos, non? Aí tamén estaba o Partenón de Atenas, o Partenón que, meu Deus, está nos libros de historia, non? Ese selo perdeuse, pois ao mellor por unha falta de diligencia no cuidado dese selo de calidade, non? E ao mellor habría que buscar maneiras para recuperar ese terreno perdido, e como non, en base ao traballo que eu desenvolví e que xa expuxen antes, por que non pensar nunha rede de puntos de último atardecer, de último solpor, que un pouco, de certo modo, recupera aquela antiga idea de facer unha especie como de unión dos finisterres europeos, non? Unha idea que se empezou a poñer en marcha, pero fracasou, pero a mellor había que buscar un punto intermedio para ver hasta que punto é posible. Hai moitas convocatorias abertas na Unión Europea, son convocatorias que están abertas con financiamento xeneroso, e a mellor hai que pensar de canalizar unha iniciativa política, académica, de varios actores, que fagan unha petición, pedindo un orzamento, non sei, de 3 millóns de euros, 5 millóns de euros, e ensinarse con eses puntos. A mellor incluso incorporando, porque non, puntas da Bretaña francesa. Bueno, agora o Reino Unido non está na Unión Europea, pero a mellor varios deses puntos, similares, por exemplo, cos portugueses, que serían aliados disto. Noruega non é membro da Unión Europea, pero é Estado libre asociado. O Reino Unido, supoño que tamén acabará con ese estatus. A mellor pode artellarse unha especie de comunidade de 6, 7, 8 puntos, non? Do mesmo xeito que existe unha irmandade que son os países célticos. Se un vai por zonas de Bretaña francesa, ve moitos sitios que teñen os países célticos, non? Que engloban Cornualles, Añe de Man, Bretaña, Escocia, Irlanda e Galicia. Esa idea asentouse, por lo menos nesa comunidade atlántica, céltica, non? Esa idea está aí e quedou ancorada na mente das persoas que viven nesa terra. Expórtase e ten a súa mística. Pois por que non facer algo parecido? E habría que facer unha iniciativa, un proxecto, presentar un proxecto con uns técnicos que eleven a Unión Europea para financiar actividades. E os cartos da Unión Europea existen, eu sou un investigador no meu grupo de investigación, levamos a 3 proxectos gañados, que o total, se sumamos, ascende a casi 2 millóns de euros. E somos 4 persoas que captamos 2 millóns de euros para as nosas investigacións de nanotecnoloxía. Se nós podemos facelo, varios concellos, o Asunta, o Goberno de Asunta, o Goberno de España, que tamén tiña que estar, e outros actores políticos, académicos, non deberían ter problema para captar 5 millóns de euros. Lembremos que cando se fixo aquilo que se chamou Nevia, que foi unha idea moi potente, que tivo un gran éxito, e ten moitas virtudes ese proxecto, que depois fracasou por outras razóns, pero hai que tamén ver todo o consunto e darse conta de que iso que conseguiu Nerio nos proxectos líder foi moi positivo para esta terra. Pois o mellor pensar en algo, o mellor máis modesto, pero que sería realmente efectivo. Eu creo que non debe ser tan difícil captar eses recursos, porque serían recursos económicos que viven nesta terra. Entón, eu creo que pagaría a pena perder ese tempo, porque o retorno en cartos recibidos sería bastante alto. Esa visión internacional, global, é fundamental para que salgan as cousas adiante, mas porque o feito en sí ben o merece.
Pero ademais do global tamén hai o local, o pequeno, que é fundamental, é unha base que hai que nutrir. Seguramente onde xa se falou das iniciativas de Veloceo na Costa da Morte, cando casi non se vía en ningún sitio de Galicia, quitando algunhas cidades e actos concretos, son Santiago, ali en torno a Aller e demais, no campo, fai moito tempo, en Cabana xa se vían as estrelas. Tuvo moito que ver o Concello, mas tuvo moito que ver, sobre todo Jorge, que sigue tendo que ver. Aquela cousa que iban 4 ou 5 ao principio, depois foron 400 ou 500, daba igual que chovera ou que non. E además dou pea que na Costa da Morte pois, houbera moitas máis iniciativas similares. Estou pensando no Monteneme, un gran mirador, por certo. Estou pensando no Chan das Lagoas, parroquia de Berdeogas, en Dombría. Por suposto, Pico de Meda, que despois se trasladou a outro dolmen, un irmán deste. Además, irmanado hasta por Pondal, que tamén os cantou os dous, que é o dolmen da Arca da Piosa, na parroquia de San Tirso de Muiño. En fin, maneiras de ver o ceo aquí moi importantes. Ese se quer ver o sol, esa que estamos en Cabana. Aquí estamos falando con todo o merecimento, evidentemente, de Fisterra, de Muxía, de Lase, de todas partes, pero unha das postas de sol máis bonitas que hai por aquí é dende a parroquia entre Candos e Cesullas, ali polo límite, mirando cara a Barra, cun roncudo ao fondo, que é das milloriñas que se poden ver. Se un quere subir arriba, pois subo ao Monte Perrol, e tamén ve unhas postas de sol espectaculares, e onde se ven as estrelas moi ben, que na Fernandiña, ali mirando pa baixada, que tamén se ven, aparte de estrelas, tamén se ven unhas postas de sol e toda a zona de Ponteceso, todo ese arco bergantiñán que tanto cantou Pondal moito. É dicir, Cabana é tamén un sitio donde, además dun dolmen que temos aquí, e dun castro que temos aquí moi cerca, e de moitas máis cousas, tamén é un sitio espectacular para ver o sol, os atardeceres, os solpores, os por do sol, como dicían os vellos. Isto de solpor é algo reciente. O por do sol sempre se dixo. E tamén para ver as estrelas. O alcalde de Cabana en eso tamén ten moito que ver e que decir en estes anos, non? Además, vendo a resposta da xente que hai, tremenda, non, José? Sí, bueno, hoy vouche pedir pasapalabra por culpa de especie despois de Jorge complicado. No, aquí o alcalde non pode librar. Non podo librar, Además, non hai voto. Entonces, despois de Jorge é complicado. Menos a tarea. Bueno, pois sí, xa hai moito tempo, non? Antes de ser alcalde, que era veterinario, cando iba pola noite a un parto e despois marchaba, sempre unha cousa que me parecía preciosa, paraba o coche, eran as 3, 4 da mañá cando cadraba. Paraba o coche e empecé a enterrachar. E encantábame parar o coche, apagar as luces e estar o anaco mirando po ceo. Despois surdiu a posibilidade de ser alcalde no concello onde eu nací, onde tuve toda a miña vida. E cando iniciamos a legislatura no ano 2003, unha das primeiras cousas que fixemos é pôr en contacto con Jorge e iniciar aquelas andainas para ver as estrelas de noite. Era algo novedoso, non, como diste, non había moito deso, non? Agora sí, é verdade que xa hai moito, xa se puxo de moda, non? Pero o que nos permitiu ver iso é que era unha actividade sinxela e que funcionaba, que podíamos juntar moita xente, non? A pesar do clima, porque como sabe Jorge, pois moitas veces chove moito, e houve que repetila, pero a xente quere subir igual chovendo, é unha cousa sorprendente. Por tanto, aí podemos ver como algo que era novedoso, sinxelo e barato, que é importante tamén a veces nas administracións, pois que podía funcionar, non? Naturalmente, contábamos co apoio de Jorge e iso é un valor añadido que se non tes a Jorge igual non podría funcionar o mesmo, non? Bueno, pois a min permeteume ver que había actividades que se podían facer que tiñan que ver co esa autovía, non? Que temos arriba que é a autovía das Estrelas, non? Pois moito a favor con vos, hai moito que traballar neste senso. Pero eu noto, a hora de facer cousas, un problema que nos afecta, eu falo como, seguramente sea un dos culpables, non? Falo desde o conhecimento. É o problema que temos do minifundismo político, non? Os alcaldes, eu falo como alcalde, temos un problema que normalmente, e lo mío que pensamos moito de forma egocéntrica, non? E aparte os ciclos políticos son de 4 anos. Ti podes ter unha gran idea que se desarrolla 15, 20 anos e a maioría vamos nos preguntar, e a mí que? Se eu dentro de 15 anos non vou estar. Entón, temos ese problema dese minifundismo que sigue arraigado na nosa forma de ser, que hai proxectos que non nos vemos porque non vemos en global, non? Bueno, pois, podemos superar isto? Eu creo que sí. E temos o que facer, non? Agora houve unha pandemia, houve un parón, e isto debía nos permitir reflexionar hacia onde queremos ir, non? Nun viaxe que eu tuve, ainda que non son tan viaxado como a vos, sorprendeume en Croacia, que teñen un turismo moi floreciente, que unha das cousas que che dicen é que queren recuperar o turismo orixinal. É dicir, eles houve un turismo masivo da alpargata, como decías ti,
e se deran conta que perderon a identidade. Ti vas a moitos sitios, vira o menú e encontraste que hai pizza ou hamburguesa, pizza ou hamburguesa, pizza ou hamburguesa, pizza ou hamburguesa, vale? Vimos aquí, e podemos pasar, ahora xa empeza a pasar aquí tamén, donde para comer un peixe igual non encontras nun porto de pesquero daqui a volta, se dan congelado, ou non é un peixe de calidad, ou no menú non che aparece. Por exemplo, estáse perdendo os platos de cuchara, cousa que a mí me sorprende. Para comer unha boa sopa de pescado, ti vas a Lugo en calquer sitio e se pode pescar nos menús. Aquí non, casi imposible, se perdeu. Que envíe eso, lentejas, etc. Bueno, isto é por poñer un exemplo de que, cando eu estive alá, está sendo que quería recuperar o que era o tradicional, recuperar a identidade. Porque ese turismo da alpargata, que é o que dice Jorge, é un turismo que igual pode ser interesante para arrancar, pero que despois non genera recursos, bueno, valor añadido. E, por tanto, eu creo que agora este parón que temos aquí, o que nos pode permitir ver é, oye, hacia onde queremos ir? Pois ao mellor, que vai a pasar despois da pandemia? Vai haber turismo ou non vai a turismo? A miña opinión é que vai haber un boom de turismo. A xente agora abres un pouquiño para salir cas restriccións que temos e sale como toda da casa. É dicir, eu creo que cando este se normalice, aunque non vai ser a mesma normalidade ao mellor de antes, pero non son un especialista para aseverarlo, pois vamos a encontrar que eu creo que a xente vai a querer salir, vai a querer facer actividades ao aire libre, actividades pois fora da casa, vai querer ir ás festas, vai querer comer, vai querer viaxar. Van a cambiar o eixe das prioridades. Igual a prioridade non é ter cousas que na miña familia sempre houve o arraigo de que hai que ter, hai que aforrar, e igual cambia o eixe a prioridade de vivir o momento, vivir o día a día, non? Bueno, pois isto creo que nos vai dar unha oportunidade na Costa da Morte, cara ao turismo, de que vai haber moita xente que nos vai a visitar. Ahora, a seguinte pregunta é, que queremos de turismo? Turismo da alpargata ou turismo de calidade? Que hai aquí que se lle pode ofrecer? Gastronomía, é moi falada, non? Perfecto, vale, pois xa o temos. Pero hai máis cousas. E a clave está, escoitando estes días charlas, que temos outras cousas. Temos patrimonio, tamén temos patrimonio. Pero ese patrimonio, moitas veces, non está nas condicións que está, que debería estar. Igual por culpa nosa, non? O medo, por exemplo, cando un viaxe para Europa, se cobra por todo, que é o que permite ter o patrimonio en condicións. E aquí non queremos cobrar nada polo noso patrimonio, é unha forma de non poñelo en valor e ao mesmo tempo non o cuidamos. E esta é unha perda para o propio patrimonio. Pois iso hai que replantearlo. Igual hai que cobrar para poderlo ter en condicións. E quen dixe eso, pois agora, escoitando estas charlas, nos damos conta que hai uns atardeceres que todo o mundo sabe, pero non sabemos que pode ser algo, un valor añadido, para que a xente nos veña a visitar. E ao mesmo tempo, o que decía Jorge, ese ceo que non está contaminado, que tamén é outro valor añadido. E este turismo interesa? Pois ao mellor un turismo de calidad, que quizás nos dá un valor añadido que é o que andamos buscando. Bueno, pois, hoxe estamos aquí, por que estamos aquí? Pois por moitas cousas. A primeira é rematar, ou intentamos rematar algúns, ou intentan algúns, ese minifundismo político. Hai aquí unhas charlas no Nodo do Lombate. Por que hai esta charla? Hai unha colaboración ca Diputación. Distinta forma de ver as cousas, ao mellor en algúns aspectos, pero que nos une? O patrimonio do Lombate, estamos aquí todos juntos. Pois no turismo creo que debe pasar igual. Temos que facer cousas como estas charlas que oye, vamos a poñer en valor o Lombate. O Lombate non só debe de vir aquel que é un especialista en patrimonio. Pode ser un que veña a correr unha carreira en setembro, que lle apetece vir cos nenos, eu ven a coñecer. Pode ser alguén que veña, por exemplo, a caminar das estrelas, que quere vir, dar un paseo, nada máis, pero ten a posibilidade de ver o Lombate. Pois ao final estamos favorecendo, sumando para que o patrimonio se coñece. E ao mesmo tempo a xente tamén ve outra experiencia. Pois eu creo que isto é o que temos que rematar desde as administracións, ese localismo, ese minifundismo político, intentar englobar, intentar as distintas administracións traballar en conxunto, dicías Jorge ti moi ben, pois aquí agora Diputación e nós, eu creo que é importante para todos empuxar na mesma dirección, que estamos todos no mesmo barco, pero temos que sumar a Xunta, temos que sumar tamén o Estado para poder captar fondos europeos que ao final, se non veñen para este territorio van para outro, e é unha oportunidade perdida, non? Pois eu que quería, a miña aportación é que quizás debemos, para poder pôr en valor, e é importante estas jornadas, pôr en valor o que é a colaboración, o de desterrar ese minifundismo político, non? Que vai arraigado nas nosas venas porque nos criamos neste mundo, non? E eu creo que partindo de a colaboración e despois no turismo, eu creo que, igual que decía Jorge, hai que escoitar, porque se temos dúas orellas a unha boca, como ben se di, é para escoitar máis e falar menos. Sin embargo, agora deberíamos de ter dúas bocas a unha orella, porque falamos moito e escoitamos pouco. Pois eu creo que aquí, en todas as actividades que se fan, en todas as jornadas que se fan, en todos os potenciales que teña o sector, como pode ser agora
que é o que estamos falando de turismo, pois o que temos que ter é profesionales do sector. E eu creo que é moi importante que non só se recurra a administración para que me das, oye, que podes facer ti ou que me das, sabe? E que o importante sea imprimir panfletos, senón que o propio sector privado sea o motor que impulse a administración para facer novas medidas para que o turismo ao final sea unha forma de fijar población no medio rural, que é un dos problemas que temos, que é que os nosos povos están desaparecendo. E se desaparecen os povos, desaparece a nosa identidade. E, por tanto, o turismo pode ser, dentro das oportunidades que pode haber, unha forma de fijar población e que esa identidade non se marche, non desaparece. Gracias, alcalde e diputado, porque, claro, hai que recordar que diputados provinciales tamén non somos que só o goberno, tamén somos que están na oposición. Que, por certo, antes decías ao principio de tua intervención, José, que antes de ser alcalde eras veterinario. India, non? India é veterinario. Non che marcharon os acordos de veterinario. Non, é como montar en bicicleta, creo que non, pero bueno, ahora, de todas maneiras, eu non vos recomendo que vos puñades a ningún enfermo, ahora mesmo. Moi ben. Bueno, pois, moi vos apuntes, ademais, a implicación do sector privado, a unión, eso eu creo que temos todos claro, o dos marcos do mar, en este caso, porque entre Fisterra e Touriñán sempre houve moitos marcos de mar. En Francia, que é un país extremadamente centralista, ainda que hai departamentos que son provincias e hai consellos regionales que son rexións, teñen ali un punto A que é o seu Finisterre, que é un sitio onde van máis de 500.000 personas ao ano, e pagan todas, é moito. Se eu teño contado algunha vez, cando se lle planteou ali que había que cobrar, tolearon. Dixeron, non vai vir nadie, multiplicaron a xente, dan en postos de traballo. Foi fácil facelo? Non, iso que son centralistas. Tuveron que pelear como 5 ou 6 organismos, me contaba a mí aquel director. Bueno, pois, se eles o fan, o mellor aquí tamén se pode facer. O da colaboración privada e pública, o da colaboración de administracións, creo que é unha das pezas claves neste eido onde turismo e patrimonio parece que están como moi xuntos, porque parece que casi van da man. Estamos en un sitio turístico con un valor patrimonial moi alto, se ves velas estrellas, o sol é o noso patrimonio natural, pero tamén ves outro. A Diputación aí pode xogar e facer moitas cousas, ou mellor xa está facendo, non, Xosé Penas? Bueno, boas tardes. Primeiro, iba a pedir para a palabra tamén despois da palabra do alcalde de Jorge Mira, porque un queda pequeno. Pero que só fala Jorge. A ver, se o deixamos fala. Non hai problema. Jorge tamén? Non, eu creo. Nada, non hai problema, estamos todos para falar. Sí, efectivamente, bueno, desde a Diputación da Coruña xa levamos un ano intentando facer cousas, a verdade é que costa moitísimo facer cousas no patrimonio, costa moitísimo facer cousas no turismo, é unha mágoa que hoxe non nos pode acompañar Xosé Regueira, que é un auténtico experto en turismo e que nos podía enseñar moitísimas cousas, tanto en esta xornada como nesta mesa redonda. Pero bueno, é certo que xa levamos un ano e pico traballando moi da man tanto o turismo como o patrimonio. Son moitas as ideas que temos na cabeza, algunhas teñen unha velocidade, outras teñen outras. Unha desas ideas que tiñamos era levar a cabo esta xornada científica, como comentei onte na xornada de presentación. O sitio adecuado era, sin dúbida, Dombate, por todo o que representa, tanto para o noso patrimonio da Diputación como que representa o patrimonio do noso país de Galiza. Unha vez tiñamos o sitio, o que nos faltaba era o acompañamento. O acompañamento non tiñamos ninguna dúbida, como comentou anteriormente o alcalde, se hai algo que temos claro en patrimonio da Diputación, é que estas sinerxias de traballo teñen que funcionar independentemente de cal sexa a cor política da institución onde está a desenvolver o traballo. Neste caso, no Concello de Cabana goberna un partido político, na Diputación gobernamos outros, pero penso que o entendemento desde o primeiro día, non solamente nesta xornada, sino desde o primeiro día, foi total, porque nos entendemos que ten que ser total, e porque entendemos que ao final o obxectivo final é o mesmo. Sexamos a cor que teñamos, é o mesmo obxectivo final que promocionar e poñer en valor o patrimonio xeral, o material e o inmaterial. Comentábamos antes o de poñer en valor o patrimonio. Todas esas ideas de comenzar a cobrar por un patrimonio que se tiña que estar cobrando xa fai moitísimo tempo, non polo feito de enriquecemento económico, que non é o que buscamos, senón buscamos que eso revirta no propio patrimonio e, sobre todo, que revirta na comarca onde está o patrimonio. Porque temos moitísimas cousas ao redor do noso patrimonio que agora mesmo as temos aparcadas. E xa as levamos aparcadas desde fai demasiado tempo. Entón, é certo que hai que traballar pouco a pouco, é certo que os tempos nas institucións moitas veces non, a maioría das veces son moi lentos. É unha das ansias que teño é procurar axilizar todos esos tempos, non solamente na área de patrimonio, sino tamén, sobre todo, na área de contratación, e ás veces as ansias de querer facer cousas levanos a correr máis que o que se pode correr, non? Pero eu entendo que non podemos demorar moito máis porque realmente hai moitísimo traballo por facer.
temos a problemática de a lentitude da administración, temos a problemática dos marcos, dos que falaba tamén o alcalde. A mí faime moita gracia, porque cando falas con alcaldes, non tanto da zona da Costa da Morte, pero si máis das zonas que tocan os camiños, os centos de camiños que hai ao redor do Camiño de Santiago xa, e a maioría de alcaldes intentan sempre localizar ou buscar un camiño que pase polo seu concello, porque pensan que iso é darlle valor ao concello, que eu non discuto, eu non son un gran admirador do Camiño de Santiago, por unha cuestión de calidade do turismo, non por outra cousa. Pero moitas veces estamos dando voltas buscando peculiaridades ou particularidades, cando as particularidades as temos cada día. Con abrir a porta das nosas casas xa temos as nosas particularidades e os nosos elementos que nos definen e que nos diferencian do resto. Aquí na Costa da Morte é moi evidente, tedes unha paisaxe increíble, tedes un ceo increíble, tedes unha comarca en definitiva increíble, que está traballada, sí, pero penso que non está suficientemente traballada para todo o potencial que temos que traballar. Entón, moitas veces insisto, buscamos esas alternativas nos camiños con un tipo de turismo que, por desgracia, non é o turismo de calidade que nos buscamos, e penso que aquí Xosé Regueira estaría de acordo comigo, e temos outro tipo de turismo, que o turismo que temos que traballar ao redor do patrimonio, do material e do inmaterial, insisto, que ese turismo de cultura, ese turismo de ciencia, que é o que intentamos potenciar nestas dúas xornadas, e ese turismo, en definitiva, de calidade, e que revirta, e que capilarice na comarca onde estamos traballando, porque, ao final, a xente que está aquí fora, a maioría das veces ten que emigrar ás cidades, na maioría dos casos, abandonamos o rural, abandonamos as comarcas, e abandonamos con todo o que hai en eles, que é moitísimo, pero todo iso queda aquí. E fai falta ás veces petar en riba dunha mesa para dicir, non marchedes porque temos todo isto que estivemos explicando estes 2 días e que explicaremos nas xornadas que virán nos seguintes trimestres. Pero claro, insisto, temos a obriga desde as administracións de darlle moitísimo máis agilidade, de darlle moitísimo máis velocidade, temos a obriga de traer a xente como vos, que sabedes moitísimo de ciencia, de tantas e tantas cousas, para recordarnos a nós mesmos que realmente non fai falta que vayamos a buscar fora, sino que xa temos todo ese potencial dentro. Eu que cando era máis novo viaxaba moito, e viaxaba sobre todo por estes famosos países celtas que comentaba Jorge na súa presentación, e eu tiña certa envexa cando iba a visitar un dolmen, cando iba a visitar un Cronlech, cando iba a visitar calquera paisaxe, un solpor, unha posta de sol, que era eso vendían como unha cousa única no mundo, e realmente che salí esa sensación de que é única no mundo. E despois chegas ao teu país e dis, pero se es que isto se parece moito que fun ver a Bretaña, por dicir algo. Que pasa? Que aquí temos tal complexo, e é certo que ese complexo non nos quitamos de enriba, que temos tal complexo que parecenos moito máis bonito que hai fora que o que temos dentro. E como se falou aquí nas presentacións sucesivas destes días, realmente temos un potencial, eu non sei se somos os mellores do mundo, pero se non o somos, temos que creer que somos os mellores do mundo, porque realmente temos un potencial increíble. Entón, pues, bueno, insisto, para resumir, que a nosa obriga como institucións, sexamos concellos, sexamos diputacións, sexamos xuntas, sexamos goberno do Estado, é facer posible todo ese sono, porque é un sono que temos aí fora, insisto. Gracias, José. Cando unha empresa aposta por poñer cámaras no Cabo Fisterra e fotografiar e gravar o sol, eso ten que ser tremendo. Primeiro, dicir, pero que estás facendo? Estás loco que estás poñendo aí unhas cámaras para ver o sol. Que é iso? Pon algo, pon xente, pon unha plaza, pon obradoiro. Unha empresa como a vosa apostou por facelo, unha páxina que, insisto, ten moi boa factura, facedes máis cousas, ti faz máis cousas, antes da tua presentación vímolo, moi bons traballos en astrofotografía, en cuestións técnicas e científicas, pero cando vos fixades en que Fisterra, a Costa da Morte en xeral, ten eso, vos decides, isto hai que aproveitalo. Igual vos sorprendiu que non se aproveitara antes. Como foi ese proceso e como ves o que se pode facer aínda en base ao que temos, Fernando? Sí, eu creo que, oíndos falar aos tres, eu creo que si hai, e pasan en moitas zonas turísticas, que hai como unha mirada hacia adentro, sempre se mira hacia adentro dunha zona, dun espacio turístico, e non se aprecia que realmente o turista ven de fora. O que decías, cando viaxamos a Bretaña, cando viaxamos a moitísimos sitios onde descubrimos cousas que son únicas no mundo, os turistas que veñen de fora descubren aquí en Fisterra, na Costa da Morte, cousas que son únicas no mundo. Eu que son un descubridor tardío da Costa da Morte, creo que é un sitio único porque é capaz de integrar a natureza que ten coa historia, co patrimonio, o sea, ten unha maxia moi especial. Esa maxia moi especial está nos detalles.
Un deles é os Solpores. Os Solpores é algo que é máxico cando estás no Cabo Fisterra, en Muxía, en multitud de puntos e miras para cara a oeste. É un dos poucos sitios onde se pode mirar iso. Entón, eso ten que darse a conocer. Fai falta comunicación, e comunicarlo de cara a fora, non? E iso é o que intentamos un poquinho co proxecto, é que dar un pouco visibilidade, tal e como, con esta situación da pandemia, coa a facilidade que hai hoxe en día de comunicar a través de todos os medios que temos a nosa disposición, de forma, ademais, relativamente económica. Non fai falta invertir grandes cantidades de diñeiro para comunicar e para dar valor a algo concreto. Pois todo eso é importantísimo. Esa é un pouco a idea de poñer aí as cámaras e de poñelas na bandexa de cara ao mundo. Pero como Solpor, aquí en Fisterra, os ceos, a natureza, o patrimonio. A min sorprenden moitísimo os dolmens. Hai unha cantidade de historia, de prehistoria, de maxia, de conceptos de onde vimos. Quizáis o Camiño de Santiago moitas veces é un turismo que se está convertindo en un turismo de alpargata, pero cando te paras a pensar que é un camiño realmente iniciático, que che dá para pensar quen son, a donde vou, que todo isto que me rodea, eu creo que o maior significado do Camiño de Santiago é cando chegas a Costa da Morte, é cando te das conta de todo o que has pasado e completas un pouco esa viaxe. Resumindo un pouco, eu creo que vai un pouco... Nosotros tamén un exemplo de unha empresa que non é de aquí e se aposta por algo que hai aquí, pois mirar moito e sorprendería, incluso do vosso órbita, do voso ámbito, que ides a facer alá. Iso, tú notaches algo deses, non sei se chamar de incomprensión ou curiosidade? Sí, hai curiosidade, pero, sin embargo, hai recepción. A xente quere saber. E por qué? O sea, antes non era tan fácil que a xente preguntase, vamos poñer unhas cámaras para o Solpor, moi ben. Agora a xente quere saber. E quere saber por qué. E quere saber por que poñen esas cámaras ali, que ten de especial a posta do sol, que é o que ocorre, e por que uns meses é a última posta do sol do continente europeo e outras non. A xente o que quere sorprenderse. O viaxar quere pasarlo ben, pero sobre todo quere sorprenderse. E para sorprenderse hai moitísimos ingredientes, como decías, a gastronomía, a historia, o patrimonio, hai miles de... E aquí, ademais, é que se intrigan, como digo, de forma moi fácil, moi sinxela. Allí Fernando, que es de Vigo, ¿no? Sí. De Vigo, o sea, que es un de Vigo a decir esto, ¿no? Bueno, abrimos un turno, ¿no? Sí, estamos, ademais, nunha hora aí, casi unha hora azul. Estaba mirando eu, a ver se imos acabar as 9:18, como unha especie de aura mística, polo dos 9:18 de Touriñán, 9 grados, 18 minutos. Non, imos acabar antes. Pero, Jorge, antes de que comentes algo, que evidentemente todo o mundo xe dá a palabra, seguro que vas a comentar. Aquí, nestas xornadas, falouse da luz da ciencia, porque son cuestións astronómicas, de sol, de estrelas, de astros. Pero a Costa da Morte tamén ten un patrimonio de fabricar luz, de cando a noite se barriu da terra, e algo a Costa da Morte tuvo que ver, algo que nunca se chegou a explotar tampouco, máis que, igual o recordas, nunhas xornadas alá por Norwich, en Holanda, que é unha cuestión relacionada ca luz, dicindo unha singularidade que temos aquí a hora de chegar á iluminación eléctrica a Costa da Morte. Non ten que ver con isto, pero ao fin ao cabo o fío conductor tamén nos leva a luz e a singularidade da Costa da Morte. Sí, hai moitas, bueno, xa que diste unha cousa que ti has explotado, pero eu quería comentar que realmente cando tocamos o localismo temos que pensar que un señor de Londres, isto é un punto, non hai diferenza entre Malpica e Fisterra, vai ser o mesmo. E para un señor de Berlín, que para él ver iso é como un soño, porque vai buscando, porque non o ten na súa cidade. Entón, para esas persoas vir aquí, quizá o mío Santiago ten que ser o punto de atractor, pero para eles vai dar igual, se ven a Fisterra, vai vir a Cabana, vai ir a Pica, vai vir a toda esa zona, vai ir a Zas, porque se ven de Tokio hasta aquí, non se vai permitir moverse 40 km. Se ven o parador de Muxía, non vai, evidentemente, se ven o parador de Muxía, vai a barrer toda esta zona. E por iso esa pérdida do localismo é esencial, non? Para que teñan claro os alcaldes e alcaldesas deste territorio que realmente a oferta que teñen que dar é unha oferta que consuma a todos os concellos. Porque os que veñan de fora van a ir a todos os concellos. Eu vou poñer un exemplo de turismo de calidade.
Como xa temos dito aquí, eu teño o honor de dirixir o programa que trae premios Nobel a Galicia. Eu vexo as caras que poñen cando veñen aquí. Son xente que ten moitísimo nivel económico, xente que viaxou moitísimo, e eu vexo as súas caras de sorpresa. Eu acordo perfectamente Harold Barnes, que foi o asesor científico de Bill Clinton, presidente de Estados Unidos, foi o director presidente do Consello de Ciencia e Tecnoloxía da Casa Blanca. Veo aquí, nesta experiencia, o home quedou asombrado, e de feito, a semana seguinte era o maior congreso de cancro do mundo. Era unha das figuras invitadas, e contábame que na cela de gala en París, na súa mesa, o tipo flipando contando a todo o mundo o que vira aquí. Pero vira catedral, vira naturaleza, vira tamén a comida. O sea, unha cosa que lle chamara moitísima atención era o que comíamos aquí. Estaba, posiblemente, nun restaurante 5 estrelas en París, imaginados, con unha comida fantástica, pero tipo, falaba da comida que había aquí. O exemplo de Hawking tamén che pode valer. Si, o exemplo de Hawking, os percebe. Entón, claro, esa xente que ten tal, aprecia moitísimo ese poder. Entonces, claro, parece increíble que ainda os restaurantes de aquí non se movían tan conscientes como deberían ser da gran potencialidade que teñen como esa xente que pagaría o que fose por esa experiencia culinaria, pero que é todo un armazón que vai implicado a experiencia culinaria, a experiencia paisaxística, a experiencia astronómica, mística. Uniendo o tema de Harold Barnes, ahora, dentro de unha semana, tiña que ter recibido aquí a unha premio Nobel de Química que se chama Frances Arnold, que non vai poder vir porque acaba de ser nomeada presidenta do Comité de Ciencia e Tecnoloxía da Casa Blanca. É dicir, é a número 2 do organigrama dos Estados Unidos de América no goberno de Joe Biden. Con o nombramento do presidente de Estados Unidos tuvo que cancelar a visita, pero a muller estaba debecendo por vir aquí. De feito, iba a vir no medio da semana en que íbamos a fastidiar a Semana Santa Niña, porque iba a vir con tempo antes, porque despois íbamos a ir os dous xuntos, íbamos a empezar por Aquino Castro de Borneiro, íbamos a ir ao Dolmen, íbamos a caminar posiblemente a Monte Blanco a Ponteceso, A Brandomil. íbamos a Brandomil, onde íbamos a Barca da Piosa. Esa muller viña dese unha señora que ten moitísimos cartos, unha señora que é californiana, típica californiana, da élite cultural e científica norteamericana, agora ten un máximo poder político, evidentemente non se pode mover. Esa muller estaba desde vir e adiantaba, e de feito, eu tiño claro, estas personas para que podan vir aquí é moi difícil, é o máis fácil que se digan que non, pero estou convencido de que no feito de que lle dixera ao seu secretario: mira, neno, resérvame para ir aí, foi por isto. Porque ela dara unha conferencia en Santiago, como que lle dá igual, ela viña por isto. Entón, isto é un indicativo do tirón que temos moito máis forte. Entón, eso temos que pensar nunha persona que está nunha cidade, Tokio, en Chicago, non ten esta sorte que nos temos, e cando ve eso nunha imaxe, nunha cámara web, como a que pode ter Fernando, que é un tipo de Vigo, que veo aquí a ver descubrir eso, cando ve eso nunha web, cando ve eso nun folleto publicitario, cando ve, por exemplo, a foto de Hawking, cando Hawking veo aquí, fixo seguir unha foto que apareceu nun dos principais semanarios dos Estados Unidos, con Hawking copindo de fondo. Claro, esa foto, pues moita xente de Vigo, Estados Unidos, claro, onde é isto? Ese potencial que temos, non? Santiago, lógicamente, é o gran captador de imaxe, pero pode repartir xogo. Entonces, a Costa da Morte é un produto no que Fisterra pon unha cousa, pero Cabana pon moitas, Cabana ten moitas singularidades. O da Barra, que falamos antes da área, é unha cousa espectacular. O conxunto do Castro, isto é espectacular. Entonces, por que o mellor non pensar, por exemplo, temos que pensar tamén que o Camiño de Santiago, a Ministra Mundial Conselleiro, ten un hito público, non? Romano Rodríguez, que é unha das principais industrias que ten Galicia. Porque non hai máis que ver ao longo do camiño a riqueza que se creou. E se non preguntadelle aos alcaldes que teñen algunha das rutas como lles medrou o negocio, falo, pois, o alcalde de Dumbría, que sabe perfectamente como transformou o seu territorio con isto, Muxía, Fisterra, non hai que falar de Fisterra, a cantidad de negocios que ten con iso, e Cabana tamén podría ter, por suposto. Se se convierte isto nunha meca, por exemplo, da astrofotogrametría, esa xente que ven o mellor de Alicante e vai botar aquí unha semana, porque evidentemente hai que planificar a foto. E virá el co seu mozo, coa súa moza, unha semana, e terá que buscar o alojamento rural por aquí, e ao mellor hai unha xente que pode ter un alojamento rural, que se ao mellor o enfoca ben para ese tipo de cousas, pois vai ter unha serie de xente que lle vai a vir fora de estación. Porque isto que estamos falando aquí é fora de estación, é unha das vantaxes que temos ou desas franxas que dicía eu da Costa da Morte, é que vai do 23 de marzo ao 24 de abril. Iso non é período alto turístico.
non é xuño, xullo. Non, isto, que queda vir eso, ten que vir do marzo a abril, que é onde están os negocios vacíos. O Camiño dos Faros, outro exemplo paradigmático de como se desestacionaliza ese turismo, non? E claro, evidentemente, cando pensamos en que isto retorne, falamos dos negocios que se teñen que crear da propia iniciativa privada, que a xente terá que comenzar a ver se pon un anuncio dun hotel con encanto ou dun restaurante con encanto onde van a comer esas cosas que os yanquis lle chaman a atención, comer conchas, ¿no? Eso que comida marrera, que ben sabe, ¿no? Pois esas cousas van a deixar beneficio. E, por suposto, que comentabas antes, te conoces como nadie en España o caso do turismo de Francia. Francia é o país número 1 do turismo mundial. Eu estivo por ali menos que a ti, pero o coñezo, o de cobrar, non ten ningún problema. Canto cobra máis ou menos? 2 euros, 3 euros. Cantos visitantes hai aquí ao ano no Olme? 15.000, 20.000, non sei. Sí, ronda 20.000, na época normal, non lito, máis ou menos. Época falamos hai 2 anos, pero... 20.000, pois eso por 3 euros son 75 millóns. A mellor, os do Concello de Cabana, pois non se descobra, evidentemente. Non se pode cobrar o Concello de Cabana. Pero a mellor, de Chicago, que pagou, pois o que sea, polo avión e tal, dalle igual pagar 3 euros por entrar no Dolmen. E, de feito, eu son dos que pensa que se prestixia un monumento, bueno, que se cobra 10 euros por entrar nunha iglesia de Sevilla, que se pagan 10 euros por entrar a un monumento de Sevilla, que non ten nada que ver con isto, como se vai cobrar 3 euros aquí? Pero, home, os de Cabana non, pero el millón de Cabana tampouco. Pero os de fora, o que viña de Tokio, vamos, veo do máis natural. Era o que falaba antes precisamente, José, que creo que se vai hacia aí. No campo da fotografía, ti sabes, Fernando, de sobra además, que a xente vai a pena Trevinca ou que van fotografiar na Viga, que é o que agora debe ser o faro fotografiado de Galicia, e non sei se de España. Atascos que hai de noite, atascos. O fotógrafo da Voz de Galicia, Basilio Bello, e Ana García. Moitísima xente. Pasa que, bueno, falamos dunha masa crítica moi pequeniña, pero, bueno, debería ir a máis e pode ir a máis. Antes falabas ti, Jorge, dos localismos. Eu estou pensando que o último sol por de Europa estuvera en Vigo. O que lle gusta un alcalde de Fernando as Luces, xa estaría, organiza actos in fitur, e en Nova York, e donde sea. Pero ti imagínate, Jorge, Jorge, non podes facer un cálculo aí que a última raya cae ao mellor ali, e na que xa nacíes. A comunidade, un saúdo para don Manuel Caballero, que sempre está vendo. Xa está, xa le hecho a idea. Creo moito, na comunidade dos fotógrafos, houve moitísima reacción a eso. É certo. Bueno, imos acabar antes da barrera das 9:18, 9 grados e 18 minutos, que marcan a fronteira de Touriñán, da Costa da Morte en Seral, dese gran arco que vai, máis ou menos de Malpica, das Isargas, hasta máis ou menos, baixándose a polo Ézaro, entrando en Carnota, que é un dos grandes destinos moi interesantes e con moito que aproveitar aínda da Costa da Morte de Galicia, como di Jorge, do mundo, do sol poñente. Aquí temos a terra do finis solis, do sol poñente, que é algo que hai que explotar. Moitas gracias, Fernando, moitas gracias, José, moitas gracias, José, tamén gracias, Jorge. Rematan aquí as jornadas da Luz da Ciencia do Concello de Cabana, da Deputación da Coruña, no Dolmen de Dombate, na Parroquia do Borneiro. Boas tardes e gracias.